A cultura galega ten unha eiva importante, a inexistencia de cine propio na nosa lingua. Chano Piñeiro foi unha excepción no seu tempo, mágoa que a súa vida se tronzase no mellor momento da súa creatividade. A Irmandade da Sanidade Galega rescatou da frouma a súa figura creativa, recoñecendo o seu labor como director de cine, que simultaneou coa súa profesión de boticario. Por ese motivo, celebrouse un acto na súa lembranza colocando unha artística placa de bronce na fachada da casa onde viviu en Vigo, na confluencia das rúas Doutor Marañón e Menéndez Pelayo. En nome da Irmandade da Sanidade Galega presentou o acto o doutor Carlos Eirea Eiras, sinalando as bondades que adornaban a figura do homenaxeado. Comenzamos a recordar e a celebrar a figura de un ilustre galego, Chano Piñeiro. Pero vamos xa, sin máis demora, a empezar o acto no cal van falar diferentes persoeiros, ilustres eles tamén, que nos van a enmarcar esta grande figura que foi Chano Piñeiro, con esa doble vertiente de boticario, sanitario, dedicado a curar, e de cineasta galego, gran defensor da cultura e da nosa terra. O fiscal da Fiscalía Superior de Galicia, don Carlos Varela, estableceu un paralelismo entre a Isaga e a Irmandade Xurídica Galega como entidades irmás no fomento do uso da lingua galega en ámbitos como a sanidade e o dereito. Cada galeguista ten que ser un sermón constante vivo, ten que facerse superior por sabiduría, por técnica e por ética, o medio circundante, ten que mostrar en calquera momento que está máis alto e máis ergueito que os indiferentes que os arrodean, porque soamente así conseguiremos que Galicia crea en nós, que é tanto como decir que Galicia crea en si mesma. Os que traballamos, no meu caso, na Administración de Xustiza e os que traballan na Sanidade, pois se decidiron crear dúas organizacións ou dúas asociacións que se chaman Irmandade Xurídica Galega e Irmandade da Sanidade Galega. Por que se fixo isto? Bueno, fundamentalmente porque tendo en conta que se trata de administracións tanto de xusticia como a sanitaria que van dirixidas a un gran número de persoas, pacientes ou justiciables, como decimos nós. E, por suposto, que empregan a un gran número de funcionarios. Por lo tanto, digamos que na población de Galicia, máis de 2.700.000 persoas, pois moitas desas persoas, un gran número importante, son tanto usuarias da xusticia como da administración da sanidade, como a administración da sanitaria. Por lo tanto, sería moi importante que a posibilidade de que todos os profesionais, tanto da xusticia como da sanidade, pudéramos usar o galego, e se fóramos capaces de usar o galego nas nosas actuacións profesionais, eso sería a mellor idea normalizadora e a mellor forza normalizadora que podríamos ter aquí en Galicia. Na sanidade está moi aconsellable porque nas vías contenciosas administrativas, cando vemos os sergas, cando vemos esa figura que se chama o consentimento informado do paciente, pois vemos que moitas veces os tribunales contenciosos teñen tirado abaixo o consentimento informado porque non foi prestado en condicións comprensibles para o paciente. É dicir, que moitas veces, pois se o paciente é un galego falante, resulta que se ese consentimento informado non se expresa ben de forma oral, ben de forma documental, como exixe a lei para determinado tipo de intervencións médicas, pois, lóxicamente, pode ser impugnado por falta de comprensión, porque non foi comprendido e, polo tanto, a persoa non autorizou a intervención médica que se lle fixo por falta de comprensión idiomática a hora de prestar o consentimento informado. Bueno, polo tanto, creo eu que, para rematar,
que sería moi importante tomar nota desta cuestión, de que os que traballamos nas administracións públicas sexamos conscientes de que traballar en lingua galega está aconsellable, sobre todo no ámbito da sanidade, porque forma parte incluso da propia terapia do paciente, porque facilita, polo tanto, a comunicación e o entendemento dos signos externos que comunica o paciente ao médico para que poida facer un diagnóstico aceitado e, polo tanto, forma parte do método científico tamén para tratar aos pacientes que nas súas respectivas doenzas. Por tanto, como dixen antes, todos os que temos esta sensibilidade nos aglutinamos nestas organizacións, Irmandade Xurídica Galega os xuristas, Irmandade Sanitaria Galega os sanitarios e, polo tanto, invitar a todos a que, efectivamente, pois sigamos nesta línea, que é unha línea de identificación con Galicia, de sensibilidade profesional, de defender tamén os dereitos dos pacientes, os dereitos lingüísticos dos pacientes, que teñen dereito, polo tanto, a ser respondidos en galego e, por suposto, a utilizar o idioma galego nas súas relacións ca administración sanitaria e que con eso, polo tanto, defendamos ao mesmo tempo a Galicia, defendamos a nosa identidade, defendamos a través da lingua a nosa cultura. E finalmente, pois, esta é a finalidade que ten a Irmandade Xurídica Galega de chegar ao maior número de profesionais para que fagan uso cotidián da súa lingua galega no seu traballo cotidián. Moitas gracias. O coordinador xeral da ISAGA, o doutor Pablo Bahamonde García, na súa intervención reparou na importancia do cine de Chano Piñeiro cargado de antropoloxía galega. E seguiremos recuperando a figuras como Chano Piñeiro para poñelos en valor e que sexan referentes éticos de compromiso co país e de compromiso coa lingua. Eu non conocín a Chano Piñeiro e coincidimos probablemente no mesmo tempo estudiando en Santiago, pero non o conocín personalmente. Revisei de novo as súas obras máis conocidas, Mama Xunción e Sempre Xonxa, que temos a fortuna de ter aquí a súa intérprete, a súa principal, a Uxía Blanco. Quero dicir que as vira hai moitos anos e me volveron a emocionar. Son, técnicamente, probablemente, non sexan perfectas, son obras dun boticario galeguista que se dedicaba a facer cine en Galicia cando ninguén o facía. Polo tanto, probablemente técnicamente non son perfectas, pero desde un punto de vista estético e emocional son unha auténtica maravilla. Mama Asunción é unha peza exquisita, emocionante, a velliña que sale xa expresa toda unha vida agardando pola carta ou polo regreso do fillo e solo ver a súa imaxe na pantalla pois emociona. A mí me recorda a miña avó, que tamén era pequeniña, chea de arrugas, ese mundo o conozo ben porque eu me criei tamén no medio rural e tamén o amo, teño o mesmo respeto por el que revela Chano Piñeiro na súa obra. O biógrafo de Chano Piñeiro, don Francisco Rozados, suliñou a importancia do homenaxeado no labor cinematográfico en Galicia, así como a perda tan enorme que supuso a súa desaparición. Fixo un cine que é toda unha tese antropolóxica, calquera que vexa Mama Asunción está espindo a alma do pobo galego. Creo que calquera que o vexa que se dá conta de que é unha expresión do rural, pero como o rural que atesoura a nosa milenaria cultura, non? Chano, polo tanto, todos os homenaxes que se lle fagan a min parecenme todos xustos e todos me parecen poucos. Eu sei que estaba a voltas cunha película, cun guión para levar a pantalla a vida de Xelmírez, quería tamén guionizar e despois levar ao cine tamén as memorias dun neno labrego. Sabe Deus a cantidade de proxectos que perdemos por perder a figura de Chano. E dito isto, como vos dixen, que me parece, todos os homenaxes a Chano me parecen xustos e me parece que case chegan tarde porque deberíamos de ter un por ano prácticamente. Teño para min que se Chano, en lugar de en Galicia, chega a nacer nas Vascongadas, por exemplo, en Euskal Herria, creo que o terían ali como Guggenheim, e que se chega a nacer en Cataluña que baixarían a estatua de Colón para poñela en riba. O que pasa é que nós temos moi pouco orgullo de noso, como xa dixeron os que me precederon, temos moi pouco orgullo, unha eiva que seguimos tendo aí e parece que non nos damos desfeito dela, non?
O cine feito en galego como un medio para acadar o prestixio social que precisa e a xusteza da homenaxe foron os dous argumentos centrais das palabras do secretario xeral de Política Lingüística, don Valentín García Gómez. Para min é doblemente emotivo estar hoxe aquí, en primeiro lugar, porque estou nunha actividade da Irmandade de Sanidade Galega, da Irmandade Sanitaria, e que é unha entidade creada e que vin nacer coa intención de promover o uso da lingua galega nun ámbito onde nunca estivo moi forte. Os ámbitos científicos, sabedes que tradicionalmente foi onde máis tempo lle custou impregnar a lingua galega, ter unha presenza específica nela. Evidentemente, aínda que nos falta moito por facer, pois algo foise andado, e daqueles vellos médicos rurais que podían ser a encarnación do que era o espírito do pobo, e dos galenos que atendían nas casas e que percorrían camiños a cabalo como podían para salvarnos as vidas, aos nosos predecesores, aos nosos antergos. Hoxe temos grandes centros hospitalarios onde evidentemente asociados á cientificidade da profesión, pois non é fácil impulsar a lingua galega. Niso andamos, eu creo que con actividades como esta, que tamén afectan ao ámbito sanitario entendido no sentido amplo, porque así naceu este organismo, e a min gustoume moito a idea, pois tamén afecta, como digo, ao colexio médico e á profesión dos boticarios en sí. Moitas das persoas que foron próceres da nosa cultura foron boticarios, Iñaki acaba de mencionar agora, por exemplo, do prefecto Feijóo. E por outra banda, pois, congréganos nesta fermosa esquina de Vigo hoxe a figura de alguén a quen apreciamos moito, e quen foi, como xa se dio aquí, un pioneiro, foi unha persoa que soubo ver Galicia con outros ollos, e soubo levar esa luz e ese son aos nosos ollos tamén dunha forma distinta. Creo que ningún dos que estamos aquí puidemos permanecer inalterados cando vimos por primeira vez Mamá Asunción. Creo que a maior parte dos que estamos aquí tamén podemos dicir que a vimos varias veces. A primeira vez que vemos sempre Xonxa. Eu creo que todos recordamos con precisión onde a vimos, cando e que sentimentos despertaron en nós. Que Chano, que dicía que facer cine en galego era posible, facer cine en Galicia era posible, facer cine en galego era necesario. Uxía, actriz que naceu en Sempre Xonxa, falou dunha característica propia de Chano: a autenticidade do seu discurso tanto no mundo cinematográfico como na vida mesma. Traballar con Chano como actriz, ou ter a Chano de amigo, saberedes todos, que era algo moi especial, porque Chano buscaba a verdade. Mirade, os actores sempre dicimos que estamos roubando textos, estamos á búsqueda de textos. Entonces Chano tiña uns textos auténticos, que ele sempre estaba buscando a verdade, pero tamén a emoción, pero tamén a fantasía. Todo era posible con el, todo era posible no papel, pero despois tamén todo era posible porque nos contaxiaba da emoción, do desexo de facelo ben. A rodaxe foi moi complicada, sabedes que non había diñeiro, fomos 4 veces a rodar ali, aquel pobo, o equipo era todo de Madrid, porque aquí nin había escolas, nin había ninguén que soubera nada. El traía as persoas dali, e o equipo técnico, refírome, porque todos os outros estábamos aquí. Para moitos de nós era o primeiro contacto co mundo do cine, o primeirísimo para min, por suposto, que era profesora de ensino medio, e entón, cando paraba a rodaxe, todo o mundo dicía: isto xa parou, xa non se volve máis. Eu nunca tiven a dúbida, porque el na tiña, e xa nos escribíamos cartas para aquí, cartas para lá. Xa non empezou a rodar a película polo final, cando éramos xa vellos, non? Nos facíamos a edade dos 20 aos 40 e pico. E entón, dicía yo ao equipo: empezarás polo principio, que vellos xa se che facían eles solos. Entonces, bueno, quero vos dicir que cando ensaiábamos con el só buscaba que nos transmitíramos verdade, que non fóramos actores de declamar, senón decir a verdade. E cando nos tiña que decir algo, decíanolo ao oído. Era unha rodaxe, quero dicir, en fin, que foi tan entrañable, tan maravilloso, que vou resumir nas palabras dunha costureira que estaba, pois apañando a roupa que teñamos que poñernos, e que me dixo, era madrileña, vou non dicir como me dixo: neniña, nenita, tú non te crees que esto es el cine, Esto no es el cine, esto es un idilio. E efectivamente, foi un idilio. Así que, Chano, grazas e grazas a vos.
A súa viúva tivo palabras de agradecemento para Isaga por ter escollido a Chano Piñeiro para ser a figura central da súa asamblea anual. Os que coñecestes a Chano xa veíades como era un home boa xente, un bo home, xeneroso, humilde, sensible, sencillo. Era un home moi humano tamén, tiña moita sensibilidade, era un home moi sensato, pero curiosamente tiña ese punto de locura que posiblemente foi o que o levou a facer cine, porque para él facer cine era voar. E deixou moito, seguramente no camiño, pois deixou a súa saúde, deixou os cartos que non tiñamos, tamén era certo, pero él sabía que se tiña que facer e que o iba a facer, buscando sempre esa liberdade que en aquel momento non tiñamos. En aquel momento, porque xa hai moitos anos, claro está, os xóvenes seguramente non se dan conta, pero con aquela retranca que tamén tiña moita retranca, pois conseguía decir o que non se podía decir tamén, era certo, non? Eu estou falando da miña época, despois traducirte yo, Chano tamén era pois un home culto, era un home que lle gustaba moito ler, leu prácticamente a todos os escritores galegos, os que escribían en galego e os que non escribían, porque tamén leu a Rosalía, leu a Fernández Flórez, leu a Valle, esos eran os tres, penso que algún máis sabería que non escribían en galego. Despois leu a todos, desde Ferrín a Cunqueiro, porque tamén era, como decía Roche, me parece, era un ser cunqueiriano, alguén o dixo, non? E iso, pois, é unha honra tamén. Pero tiña tamén, é certo, unha profunda vocación que era de boticario. Esa vocación non se equivocou, porque a veces estudiamos porque nos din pois estas carreiras non ten saída, outra tal. Xa non tiña vocación de boticario, inda que na súa familia, pois xa o seu avó era boticario, seu pai tamén foi boticario, pero xa non era un boticario. Ti se ibas á súa farmacia, pois sabes que era un boticario especial, porque a xente ao mellor entraba para mercar unha medicina, pero ao mellor seguía para unha conversa e algunha vez acababa nunha confesión tamén, o sea que o que falaba do corpo e da alma, pois sí, tamén se falaba na botica de Chano.